A Xunta de Galicia concreta o proxecto de rehabilitación do Instituto Pontevedrés Valle Inclán. A actuación terá un orzamento de 4,7 millóns de euros que se empregarán na rehabilitación enerxética, estrutural e funcional do edificio, que ten xa 114 anos de historia. Hoxe estamos aquí nun edificio histórico, nun día, se se quere tamén histórico, e facendo un investimento histórico, xa que estamos prácticamente en 5 millóns de euros. Dende que estou na Consellería, que xa fai algún tempo, pois é a obra de rehabilitación pois que ten un maior coste de toda Galicia. Supón prácticamente facer un centro novo. A rehabilitación do noso centro, unha institución na cidade de Pontevedra, facíase necesaria desde hai xa bastante tempo. Agora, imos ter un proxecto, parece que ambicioso. O centro ten unha superficie de 8.300 metros cadrados. Conta con 323 ventas que fan máis necesaria aínda a actuación para mellorar a eficiencia enerxética. Segundo os cálculos iniciais, permitirá un aforro de preto dun 60% de enerxía primaria. Se estima que coas medidas de aforro enerxético, as modificacións das ventanas, os cambios de cuberta, os novos sistemas de iluminación, estaremos en torno a un 60% de aforro enerxético, o cual, ao longo do tempo, vai ser un coste económico que o director notará moi ben como aforro económico. No referente á rehabilitación estrutural, reforzaránse os forxados, renovaránse a estrutura metálica do patio cuberto e mellorarase a seguridade. Tamén se limpará e tratará a fachada e renovaránse os aseos e vestiarios do soto. Tan histórico é que eu estudei aquí no ano 64, 65, 66, non? A verdade é que aparentemente non hubo moitas modificacións, por lo tanto necesitaba unha remodelación fundamental, non? A intención da Consellería é sacar as obras a licitación canto antes para que os traballos estean en marcha no primeiro trimestre do 2023. O prazo de execución é de 16 meses e a intención é compaxinar a intervención coa actividade lectiva. Que non é a primeira, nin a segunda, nin a 15ª, nin a número 60 rehabilitacións integrales que se fan. Nos propios pliegos se valora moito o ritmo dos traballos, non? Entonces se valora moito pois que se fagan os traballos por as tardes, incluso a veces por as noites, fines de semana, e cando este o plan de traballo feito é cando o equipo directivo se acomoda. Que vai haber modestias? Home, sin duda. No 2021, Educación presentara un primeiro proxecto de rehabilitación pro Instituto Valle Inclán cun orzamento de 2,5 millóns de euros. Segundo explicou o propio Rodríguez, as catas realizadas neste tempo e o incremento de prezos pola crise internacional situaron nos 4,7 millóns de euros o investimento final para esta reforma integral.